Salto con pértiga, salto de lonxitude e triple salto. As probas atléticas, habitualmente confinadas en espazos pechados, saen á rúa da man da Ximnástica Pontevedresa, que pretende con este evento darlle visibilidade á súa labor como promotores do deporte na cidade dende hai máis de 90 anos. Con saltar na rúa, traemos, como decía, unha parte pequena a mosarlle a todos os cidadáns e cidadas, non? E aí tamén vemos o que é o presente do club e tamén o que pode chegar a ser ese futuro, non, grande que teñen coa cantidad de nenos e nenas que están practicando en este momento atletismo en Pontevedra. As probas, que se celebrarán no Paseo de Odriozola, contarán con 5 quendas de ata 20 participantes cada unha. As 3 primeiras o venres a partir das 6 da tarde e as 2 restantes o sábado a partir das 11:30 da mañá. Na tarde do sábado, a partir das 7:30, terán lugar as exhibicións das diferentes modalidades, nas que poderemos ver a atletas como o campeón de España absoluto de triple salto no 2016, José Alfonso Palomares, ou a saltadora Ruth Marie Endumbe, quinta no Campeonato Europeo de 2014, así como destacados saltadores galegos. No salto de lonxitude temos un duelo autonómico con un atleta da casa como é David Ferrer e outro atleta de Lugo, que é Pablo Modia, que é o actual campeón galego absoluto. E na pértiga contamos tamén co campeón galego absoluto masculino, que é Miguel Cajaraville do Celta. E na parcela femenina, no salto de lonxitude, ven unha das promesas do atletismo galego, que é Olaya Gisela Becerril, do Celta tamén. E na pértiga, outra das promesas da proba, Lola Bouza, tamén doada ao barco, aínda que entrena en Vigo. Agárdase superar a cifra de participantes do ano pasado, que foi de 60 atletas. Nas 2 jornadas haberá actividades para que os máis cativos, nacidos entre o 2002 e o 2010, se inicien nas disciplinas de salto.